Vimos aquí para poder anunciar, o entroido, entroideiro, e cantar e bailar, o entroido festeiro, o entroido guasón, o entroido choqueiro, o entroido bailón. Vinde nenas, vinde nenos, hoxe toca festa no patio do cole, montaremos unha orquesta, brincar e bailar, bailar e brincar, aquí estamos todos para disfrutar. Aquí ven o entroido, a festa rachada, os nenos e nenas do cole faremos a entroidada. O tema deste ano será o cambio climático, pois temos o planeta botando fume diario, reciclando roupa para nos disfrazar, os zapatos da aboa, o blusón da mamá, o sombreiro do avó, agora do meu irmán, a garabata do tío, o cinturón do meu pai. Xa estamos disfrazados e queremos bailar con roupas bellas para saltar e brincar. Neste entroido hai moito barullo, iremos en carroza a encher o bandullo. Estamos de festa, comeremos cacholas, orellas e cachelos e tamén filloas. Este entroido será de guasa e cada larpeiro na súa casa. Xuntos cantamos e tamén bailamos, na festa de hoxe todos disfrutamos. Despois da festa e da comilona, todos a dormir unha longa sesta. Aquí rematamos a coplas e cantos, os cantos e brincos, adeus amiguiños, adeus entroido, adeus queridiño, ata o ano que ven non comeremos toufiño!